Bueno, empezamos con las baixas, como sempre, non sei se son as mismas ou se hai algunha maior. No, siguen sendo as mismas. Rubén xa mestrou co grupo, pues unha mala nova de última hora que Alberto meteuse onte co grupo, bueno, xa esta semana empezou sentiu pois molestias e vai para un pouquinho máis de tempo. David, que tamén, ao largo desta semana, ou xa completou todo o adestramento cos seus compañeros. O resto, a falta do último adestramento, están todos ok. Uña podría estar xa para ir convocado? Bueno, vamos a verlo. Ten, despois de 3 semanas parado, ten outra vez que coller un pouquinho o ritmo de adestramentos e demais para poder competir. Vamos a decidir ao final da semana o que facemos en función do tipo de partido que esperamos e demais. Bueno, dicías que Alberto tuvo aí unha pequena molestias. No caso de Rubén, únicamente están quentando e xa fan máis cousas co grupo? Non, están xa, Rubén, por exemplo, completou todo o adestramento co equipo. O que si, bueno, ainda precisa de unhas semanas para volver outra vez a coller o ritmo antes de poder entrar nunha convocatoria, pero bueno, Rubén sí que podemos dicir que ten alta deportiva. Bueno, agora toca o Boiro, non sei un pouquiño que este ano que Boiro esperas, polo que estades vendo tamén. Sí, bueno, pois un Boiro que cambiou drásticamente, que fai un xiro de 180 grados, aposta por xente da casa, por xente da zona, do Barbanza, xogadores que ao mellor pois o resto de adestradores ou a xente que non os conozca porque non teñen pasado en terceira división, pois poderán pensar que non son xogadores desta categoría, pero son xogadores con moita calidad. Xuntaron xuventude con calidad e bueno, están nese novo proxecto, ainda ensamblando pezas para competir. Evidentemente, pois, visto desde fora, non é un Boiro con grandes nomes ou grandes xogadores con recorrido nesta categoría ou categoría superior como anteriores tempadas, pero ten moita calidad e xente que ten pois fame por facerse un nome nesta categoría. Falabas dos nomes, que non moita xente con nomes, quizáis, non sei se o máximo perigo é o seu presidente. Bueno, hai varios, non? Tamén hai ex compañeiros aquí ou ex xogadores nosos, como pode ser o mismo Cardeñosa, Paco, que ainda que parece ser que vai a ser baixa, pois tamén estuvo aquí, Pablo Vidal, que estuvo na época tamén de preferente de terceira aquí neste equipo. Bueno, hai varios xogadores e despois pois xogadores que son referencias sobre todo en equipos da zona galá, como Puebla, Ribeira, Noia, que levan moitos anos xogando e que teñen moita calidad e que hai que ter moi en conta porque é un equipo que o seu, bueno, a súa máxima a ilusión e a verdade é que todos os partidos desde que comezou a tempada Barraña está ateigado de xente, a afición ali vai apretar moito, é un campo, bueno, típico, moi parecido aos ingleses, que a xente está moi cerca do campo, que apreta, de seguro que vai a ser un partido moi complicado, como non pode ser de outra maneira. Bueno, eles empezaron gañando, foron 4 seguidos, ahora levan 4 derrotas tamén seguidas, o feito de, bueno, encontrarte un rival ferido, non sei se ainda o pode facer incluso máis perigoso. Cada partido é totalmente distinto, non? Así como, bueno, hai 2 semanas íbamos a por